sobre a caixa podemos en moi pouco tempo dar unha excelente noticia a Galicia. E estou convencido que todos os galegos, que realmente somos galegos, sin apriorismos, sin ideoloxías absolutamente do século pasado, podemos celebrar que podamos manter unha entidade financeira enraizada na comunidade autónoma. E por fin Galicia pode gañar tamén esa batalla.